A campaña comercial de Nadal da Asociación de Empresarios de Ribeira prolongarase do 1 de decembro ao 6 de xaneiro, coa participación dun total de 90 negocios, non só establecementos comerciais, senón tamén locais hostaleiros. Apostamos tamén polo comercio local, que seguimos igual dinamizando o que é o sector comercial de Ribeira, introducindo tamén máis hostelería, máis restauración, no que van a participar en esta campaña. Aproximadamente están xa anotados casi 90 establecimientos, no que sí tamén, pois invito tamén aos demais outros establecementos que non forman parte da asociación que se animen para participar en este tipo de actividades. A principal novidade deste ano será o aumento da contía de premios. Sortearánse 5.000 euros en vales de compra, o que se une nesta edición tamén outro sorteo para unha viaxe valorada en 2.500 euros. Este ano, pois, queremos introducir un pouquiño na campaña unha novedad que estábamos sorteando sempre 5.000 euros en vales de compra. Este ano, en agradecimiento ao Concello, aparte dos 5.000 euros en vales de compra, pois vamos a sortear unha viaxe para unha familia pois que queira dispoña disfrutar pois dunha viaxe, dun cruceiro a donde crea ela necesario que convinte ir, non? Para poder levar a cabo a campaña, a patronal ribeirense conta coa colaboración do Concello. O alcalde, Luís Pérez Barral, destacou a importancia desta iniciativa, que busca incentivar o consumo e as compras nestas datas no comercio local. Estamos moi contentos de poder colaborar un ano máis coa Asociación de Empresarios, a cal lle agradecemos tamén todo o traballo que está facendo para dinamizar o comercio da nosa localidade, o comercio e a hostelería de Ribeira. Sabemos que son datas de Nadal, datas festivas nas que se produce un gran consumo de bens, de servizos e de materiais, e queremos, dentro do Concello de Ribeira, promover que ese consumo se faga no comercio e no tecido asociativo da nosa localidade. Para promover as compras estes días, a Asociación de Empresarios distribuirá tamén entre os seus clientes uns 10.000 tickets de media hora gratis de parking. Tamén vamos a poñer en valor casi 10.000 tickets de parking para que tanto a ciudadanía de Ribeira como de concellos limítrofes non teñan o problema de vir e aparcar en Ribeira. En todos os establecimientos que participen nesta campaña pondrán a disposición dos clientes un ticket de media hora. O sorteo final de premios terá lugar o día 10 de xaneiro nas propias oficinas da patronal local, ante notario.